Benvidos e benvidas a este acto pequeno, íntimo, familiar, pero non por ello menos importante. A situación, José Luis Mira, e nada máis. Pasamos. Benvida pois os representantes ou directores dos diferentes centros de formación de profesorado. Cifras pois tremendamente significativas. Vamos a empezar. Antes de hablar un poquinho de cualificación da oferta formativa que temos. Obviamente, temos que seguir apostando por algo que xa non é o futuro, que é o presente, que é a progresiva implementación no sistema do ensino digital. A transformación digital do ensino, que obviamente era un proceso que xa levábamos tempo traballando nel desde facía anos, o que fixo a situación pandémica é acelerar este proceso, co cual a transformación digital xa non é ni moito menos o futuro, é o presente, e temos a responsabilidade de formar aos nosos profesores e aos nosos mestres en este ámbito. Tamén outro aspecto fundamental ten que ver co benestar emocional. Levamos xa tempo traballando en este ámbito, no aspecto máis cualitativo, máis humano, que se desenvolve nos nosos centros educativos, onde hai nenos e nenas, adolescentes, personas que tuveron que cambiar a súa forma habitual de relacionarse, de compartir, de vivir, en definitiva, e en certa medida estamos traballando xa, e para iso é necesario formar aos profesores en ámbitos como o que é o plan de benestar emocional e como é tamén o plan Recupera, que mesmo onte presentábamos e xa avanzábamos unha línea de acción ben sellada claramente coa formación do profesorado. E o terceiro eixo, ten que ver cos compromisos e cos obxectivos do desenvolvemento sostible 2030. É dicir, aqueles grandes valores sociais que en certa medida son reconocidos e recollidos nos obxectivos de desenvolvemento sostible e que van a marcar as grandes líneas maestras tamén do presente e sobre todo tamén do futuro. A segunda línea ten que ver co benestar emocional, importantísimo. Temos que fomentar a educación en valores. Temos que dotar os nosos alumnos de competencias, de destrezas, de habilidades, pero tamén de valores, para que poidan ser, sin dúbida, bons profesionais, pero tamén, se me permite a expresión, boas persoas. E aquí temos que falar de convivencia, temos que falar de inclusión, temos que falar de igualdade, e creo que xa avanzábamos onte, é moi importante ser capaces de recuperar aqueles alumnos que, polo que sexa, non adquirisen o 100% das competencias durante este curso e, sobre todo, apoiar aqueles alumnos que máis o precisan para ter unha escola realmente inclusiva e favorecer, apoiar o alumno máis vulnerable, con necesidades educativas, con necesidades de apoio e, sobre todo, formar aos profesores para que poidan detectar, prever e saber como actuar en estes casos. A calidade dun sistema educativo é absolutamente proporcional á motivación, ás ganas e á formación dos seus profesores. E para iso temos que diseñar un plan de formación que non só sexa desde a perspectiva cuantitativa, un plan forte e un plan ben estructurado, senón que desde a perspectiva cualitativa sirva para que os profesores poidan mellorar e que sexa atractivo para que un profesor, un mestre ou unha profesora poidan, de xeito continuo, de xeito constante, mellorar todas as súas destrezas e competencias e a partir de aí expandidas no conxunto dos seus alumnos. É obvio que o que temos que facer primeiramente é dar competencias digitais aos profesores, que os profesores sexan capaces, deben ter competencias e ser capaces de manexarse dentro do mundo digital, tanto a nivel puramente didáctico como a nivel organizativo. É fundamental a elaboración do plan digital de centro. Creo que iso é moi importante para que, cunha perspectiva integral nun centro educativo, haya unha visión desde a perspectiva integral e se posibilite integrar no desenvolvemento didáctico todo o que ten que ver cas novas tecnoloxías, todo o que ten que ver
co traballo no ámbito digital. Tamén en este ámbito é moi importante, e tamén estamos traballando en este ámbito, o desenvolvemento das competencias STEM. É dicir, todo o que ten que ver coa estrategia digital de Galicia 2030, que tamén se presentará dentro de moi breve prazo de tempo, e hai un elemento fundamental no cual xa estamos traballando con grupos de traballo, tanto no eido universitario como no non universitario, e que ten que ver coa inteligencia artificial. É dicir, como trasladamos ao aprendizaxe ao sistema educativo pois os conceptos que hoxe en día están vencellados claramente pois ao que é o mundo da inteligencia artificial, que todo o mundo, que a nivel xeral, pois todo o mundo entende que vai ser pois un dos fundamentos e dos pilares da sociedade do futuro.